Que tal, como están? Benvidos. Hoxe foi unha tarde de pleno no Concello. Na sesión facíase efectiva a renuncia de Ángel Currás á súa acta de concelleiro e propoñíase o nome da nova edil que o vai a substituir, Maite Cancelo. A marxe deste asunto, o punto principal era a aprobación dos orzamentos para 2015 que presentou o Goberno local hai unha semana. Remata novembro e neste último venres do mes celebrouse un pleno municipal cargado de puntos na orde do día e cunha ausencia. Na bancada do Partido Popular non se atopaba esta tarde Ángel Currás, cuxa renuncia á súa acta de concelleiro se facía precisamente efectiva na sesión de hoxe. Así, ante a falta do que fora alcalde de Santiago, que ocupaba un sitio ao lado da edil Reyes Leis, os membros do grupo de goberno tiveron que reubicarse na primeira das filas. Tamén foi proposto o nome da nova concelleira, a profesora da USC Maite Cancelo, que previsiblemente non ocupará o cargo ata o mes de xaneiro, unha vez se cumpran todos os trámites. Noutra orde de cousas, un dos puntos máis importantes do pleno era a aprobación inicial dos orzamentos que o Goberno local preparou para o 2015 e que, segundo destacaron na súa presentación, son os de maior gasto social dos últimos anos. En total, as contas pro ano que ven ascenden a 102,6 millóns de euros e estarán expostas públicamente para facelas correspondentes a alegacións. O BNG xa adiantaba esta mañá que votaría en contra destes orzamentos e, ademais, o seu voceiro Rubén Cela dicía que ian aproveitar a sesión para desenmascarar o que din son unhas contas cheas de mentiras. Todo isto o día despois de que o mesmo Rubén Cela se proclamara candidato á alcaldía novamente. Estará acompañado de bellas caras coñecidas da militancia nacionalista e tamén de non militantes. O BNG considera que os orzamentos de 2015 están cheos de artificios fiscais e de medias verdades. É por iso que o voceiro nacionalista xa adiantaba pola mañá o voto en contra do seu partido ás contas. Rubén Cela falaba dos presupostos un día despois de ser escollido cabeza de cartel para as municipais do ano que ven. Será baixo as siglas BNG Asambleas Abertas, despois de contar cos cidadáns para elaborar o programa e as listas. Digo que arriscamos porque fixemos un procedimento diferente ao que viñemos facendo habitualmente en anos anteriores. Nos o que fixemos foi un proceso de asambleas abertas nas que puderon participar non só militantes do Bloque Nacionalista Galego, sino persoas que non militan no BNG, aportar as súas ideas, aportar o seu punto de vista e aportar tamén propostas concretas de nomes para configurar esa candidatura coa que o Bloque Nacionalista Galego se vai a presentar ás vindeiras eleccións municipais. Rubén Cela contou co 97% dos apoios. A número 2 será Goretti San Martín en substitución de Elvira Cienfuegos e o concelleiro Rafa Vilar repite como número 3. A primeira non militante está no número 4 e será Concha de la Fuente, expresidenta da Asociación de Veciños a Xuntanza de San Pedro. Tamén do movemento veciñal chega o número 5 que ocupará Lois Calvelo, exdirectivo da Asociación do Castiñeiriño. O BNG xa ten candidato á alcaldía e o PSOE vai non escoller este próximo domingo. Os militantes socialistas de Compostela terán que elixir entre o actual voceiro Paco Reyes e a concelleira Mercedes Rosón nunhas primarias. Paco Reyes afronta as súas últimas horas da campaña das primarias do PSOE compostelán con máis ilusión que cando comezou. O actual voceiro socialista felicitouse polo alto grao de participación e compromiso dos militantes que terán que votar o domingo para escoller quen queren que sexa o aspirante á alcaldía. O 76% do censo total avalou a un ou outro candidato e, polo tanto, a expectativa é que tiñamos un porcentaxe de participación moi elevado nas votacións, o que vai darlle unha gran legitimidade que ensaia finalmente candidato ou candidata. Polo tanto, a expectativa é con moitísimo interese. E se me pregunta que o que espero, pois obviamente lle direi que eu espero ganar. En parecidos termos falaba Mercedes Rosón ante os medios na súa última comparecencia antes do domingo. A concelleira asegura estar chea de enerxía e con confianza en poder gañar, tras recibir moitos apoios ao longo da campaña. Rosón cree que agora ábrese un novo tempo no socialismo compostelán, gañe quen gañe. O reto que temos o próximo mes de maio e que ten que ver con volver a que Santiago recupere todo ese esplendor que tivo nos anos pasados. Entón, empeza un novo momento para o socialismo de Santiago e eu
estou completamente seguro de que vai a ser bo, tanto gañe Paco como si gaño eu. O PSOE compostelán conta con máis de 650 militantes que están chamados a votar na xornada do domingo, entre as 10 da mañá e as 8 da tarde. Onde non haberá primarias será no PSOE de Ames, a que no Concello Veciño só se presentou un candidato. Falamos con José Miñones, que é o actual voceiro do Grupo Socialista amiense. Non se presentaron máis candidatos ás primarias do PSOE en Ames, así que o seu actual voceiro, José Miñones, será quen opte a alcaldía do municipio por parte dos socialistas nas próximas eleccións. Conseguidos xa os avais necesarios entre a militancia do partido, Miñones considera que de ter habido debate houbera sido moi interesante. Eu creo que o bo das primarias precisamente iso, que deixa aberto a calqueira que quera que sexa militante a presentarse, e sempre cando hai máis dunha persoa, pois te permite un debate. Os debates internos, dende logo, son moi positivos porque vas vendo cousas que ao mellor ti ou o teu grupo non o ve, eso te permitiría pois abarcar realmente ao final máis posibilidades. Xa fora do partido, o socialista sente tamén o apoio da sociedade. Foron eles, os veciños, os que o animaron a ser o alcaldable do PSOE amiense. Unha das razóns polas que di nese paso foi, primeiro, o apoio da executiva e do grupo, é dicir, dos compañeros e das compañeiras, pero despois, precisamente, o da xente, da veciñanza, que non sei por qué, pero veía en min, pois, ao mellor unha posibilidade, me animaba a elo, e, dende logo, eso axudou bastante. Na súa campaña, José Miñones inclúe 2 puntos clave: abrir o partido á cidadanía, ou sexa, fomentar o diálogo e reducir a débeda do Concello. A reducción da débeda, de chegar ao goberno reducir esa débeda, sei que sona atípico e demais, pero bueno, creo que non se pode facer compromisos de decir eu vou a reducir a débeda porque non sei o que me atoparía, porque realmente a documentación que se ten na última de 2013, polo tanto, hai que ser realistas, pero sí que traballar nesa liña de volver á situación económica un pouco máis viable da que está actualmente. Dende logo, nese proxecto, pois, vai a intervir moito o que é o traballo do equipo, do grupo, porque para reducir esa débeda hai que facer un programa que sexa coherente. Desta maneira, o Partido Socialista parece rearmarse despois dos contratempos sufridos tras perder a alcaldía en favor do PP. Un goberno popular que, por certo, José Miñones considera que provocou unha parálise absoluta no Concello e que se reflexa na falta de proxectos ou nos proxectos que non arrancan. Cambiamos de asunto porque o Concello vai acometer tras anos de abandono a rehabilitación do edificio de Fenosa na rúa Galeras. Así se aprobou nunha xunta de goberno na que tamén se lle deu luz verde á licenza para a apertura dun pequeno cine na rúa Concepción Arenal, a carón da Sala Capitol. Tras anos de abandono, o Concello vai poñer en marcha por fin a rehabilitación da coñecida como Casa das Máquinas, o emblemático edificio de Fenosa ubicado na rúa Galeras. A actuación nesta primeira fase ten un orzamento de 240.000 euros. Ao longo do vindeiro verán contaremos con o edificio nas debidas condicións, como é coñecido. Ese inmoble atópase actualmente en situación de abandono, fora de uso, presentando importantes deformacións, tamén afundimentos, froito de problemas estruturais. A actuación proposta, que, como dixen, é unha primeira fase, ten por obxecto a rehabilitación da estrutura para evitar o deterioro, a recuperación da cuberta, dos muros e da carpintería exterior, é dicir, a consolidación e arranxo do edificio. De momento, Hernández non sabe cal vai ser o uso que se lle vai dar ao edificio unha vez estea rehabilitado. Noutra orde de cousas, a Xunta de Goberno aprobou unha licenza para abrir un cine ao carón da Sala Capitol, poñendo fin ao déficit de salas na cidade. O local terá un aforo estimado de 72 persoas e contará cun espazo de librería donde poderánse expoñer volúmens en número de 3.200. Según se recolle no propio proxecto, a sala de cine está orientada fundamentalmente a exhibición de cine de autor, de cine principalmente en versión original, polo tanto, unha boa noticia para os amantes do cine, que son moitos, como acredita o éxito que está a ter ano tras ano o evento Cine Europa.
Na sesión tamén se lle deu luz verde a unha mellora na iluminación da parroquia de Bando e da rúa Carme de Abaixo. Ademais, aprobouse o contrato para instalar a pista de xeo na Alameda e as previsións do Concello son que estea aberta na Ponte da Constitución. Por certo que o alcalde confirmaba que Linorsa vai ceder o seu contrato co Concello a outra empresa aínda por determinar. Agustín Hernández felicitábase porque as traballadoras da concesionaria do Servizo de Limpeza do Concello xa comezaron a cobrar os salarios pendentes. Creo que, igual que o fixemos dende o primeiro día, o obxectivo é resolver o problema das traballadoras e o obxectivo é estabilizar, resolver o contrato e darlle continuidade e seguridade ao mesmo. Por lo tanto, coa máxima prudencia, decir que estamos facendo un seguimento, traballando para a resolución do problema. Proba diso é que as traballadoras cobraron, con retraso, pero cobraron, e pois que estamos agardando que se complete esa tramitación, que é unha tramitación que o Concello, lóxicamente, aínda que non participa nela, pois considera que é unha solución positiva para resolver o problema. O derrubamento da Casa da Xuventude é unha actuación que xa está aprobada polo Concello, pero aínda hai colectivos que se resisten a esta decisión e que loitan pola pervivencia deste edificio. A Casa da Xuventude acolleu a celebración dunha charla-debate para dar a coñecer o edificio e as súas posibilidades, así como para analizar as posibles alternativas existentes para a conexión do Parque de Belvise á cidade pola Praza do Matadoiro. O acto forma parte dunha campaña de reivindicación para demandar ao Concello, que ten intención de derrubar o inmoble, o seu mantemento con usos socioculturais ao servizo de toda a cidade. O coloquio organizou no colectivo cidadán Defender o Público Salvemos a Casa da Xuventude e a delegación en Santiago do Colexio de Arquitectos. Así participaron na mesa redonda os arquitectos Clara González, filla do autor do proxecto, Ignacio Cerrada e Ricardo Varela, ademais de representantes das asociacións veciñais. O grupo defende que non é preciso desfacerse da Casa da Xuventude e que a Praza do Matadoiro é, por historia, un espazo pechado urbanísticamente. Falamos agora do espazo de coworking do Instituto Europeo Campus Estelae, onde se ubican varias empresas. A sede está na Praza da Quintana. O evento de presentación deste novo espazo tivo lugar onte pola tarde. A presentación xirou arredor dos novos modelos de traballo, o poder da colaboración nas estruturas empresariais e o traballo en rede. O coworking formúlase como un modelo de innovación en canto á concepción da vida laboral, o emprendemento e o desenvolvemento de negocio, máis alá de compartir espazo físico entre diferentes empresas, co conseguinte aforro económico, o seu atractivo tamén está nas sinerxias que se xeran entre as diferentes iniciativas laborais. En clave deportiva, Iñaki Alonso falou esta mañá da situación de Álvaro Lemos no Compostela. Tamén falou o técnico, como non podía ser doutra forma, do seu próximo rival, o Coruxo. Gañar este partido sería unha gran inyección de moral. A ese de Compostela visita o domingo o campo do Coruxo, un equipo que se está mostrando moi forte na categoría e que ocupa agora mesmo o quinto posto. O adestrador branquiazul considera que de perder haberá que analizar como foi, pero que de gañar sería unha inyección importante. Espero que nos hayamos partido la cara, que hayamos competido, que hayamos dejado el escudo, la camiseta a la altura que se merece el Compos y fuera. A estas alturas no hay finales y son 3 puntos muy importantes, ¿vale? Porque significa mucho, porque es un derbi, porque daríamos un salto en la clasificación, por esa autoestima, volver a ganar fuera de casa. Iso sí, a mentalidade é de sair a gañar e vivir o partido como un gran derbi. Suelo decir que los derbis, y este es un derbi, hay que jugarlos con mucha pasión, con mucho corazón, y que las estadísticas, los resultados, la tabla clasificatoria muchas veces no vale para nada. Entonces, ya jugamos contra ellos en pretemporada, ya nos llevamos una impresión, ellos se llevaron una impresión nuestra, y sí que es verdad que, bueno, es un partido de competir. No parte de baixas, o técnico destacou hoxe a situación de Lemos, que segue sen recuperarse, polo que dixo, hai que tomar unha decisión. Y que le estamos mimando, le estamos cuidando y sobre todo lo estamos padeciendo entre todos, ¿no? Y bueno, pues al final hay que apretar.
como club tenemos que apretar, médicamente hay que apretar, hay que poner las partes encima de la mesa y tomar una decisión. Una decisión para él. Oye, pues vamos a operar de nuevo, no vamos a operar de nuevo. Me ha dado mucha pena en lo personal. Luego ya lo deportivo, joder, pues es un palo que el equipo lleva sufriendo toda la primera vuelta, pues porque tiene mucho potencial. Es un jugador que nosotros, esa cesión fue muy peleada. A nivel personal, por mí, fue peleadísima, y a nivel de club, ni te cuento. Entonces, cuando no puedes sacar rendimiento, pues te duele más. O porteiro Ramón xa está recuperado, mentres que Portela será dúbida ata mañá. Sorprender mostrando a arte en espazos non convencionais. Con esta premisa comezou hoxe a segunda edición da Feira de Arte Contemporánea Cuarto Público. As obras móstranse nas habitacións en diversos espazos do Hotel NH Collection. Dende hoxe ata o domingo algunhas das habitacións do NH Collection presentan un aspecto diferente e que moitos dos seus espazos estarán vestidos durante esta fin de semana pola arte contemporánea. Trátase da primeira feira deste tipo que se realiza nun hotel en Galicia. A iniciativa ten como obxectivo achegar a arte a todo o público a través de espazos non convencionais. Esta é a súa segunda edición. Neste momento moi ilusionadas, porque creo que a palabra que mellor resume esta segunda edición é de crecemento en calidade expositiva, nas galerías que participan, nas institucións, nos premios, nas plataformas. Creo que tamén propiciamos que unha maior inclusión do público, de participación cidadá, con pezas moi participativas, con pezas de danza, por exemplo, na Praza de Toural que tivemos onte, tamén presentacións en diferentes cidades. Así agárdase repetir o éxito da primeira edición, onde o gran público se sorprendeu coas obras e coa maneira de expoñelas. O lema deste ano é Asómate, é unha invitación a que te sorprendas, non? É unha feira que inclúe arte, pero tamén temos a moda moi presente, temos moitas performances, actividades para nenos, é dicir, é unha actividade de ocio a nivel familia, incluso, coa intención de visibilizar artistas, poder vivir experiencias a través das obras de arte contemporáneo e, ao mesmo tempo, tamén descubrir que a arte non é tan cara, non? E que, ao final, sempre hai quen ata se acaba afeccionando ao coleccionismo. Esta é unha das opcións que teñen para a fin de semana. Velaí teñen outras suxestións na nosa axenda cultural. E imos coñecer xa como virá o tempo para esta fin de semana. Información acheganola, como sempre, Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá en Galicia agárdanse bancos de néboa matinais en zonas do interior que darán paso a ceos con poucas nubes en xeral, máis anubrados canto máis ao norte, onde pola noite pode haber chuvias febles. As temperaturas mínimas descenderán de xeito moderado, mentres que as máximas estarán en lixeiro ascenso. Os ventos soprarán frouxos de compoñente norte. O domingo en Galicia teremos ceos con intervalos anubrados, con máis nubes canto máis ao norte, onde haberá a posibilidade de chuvias febles. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso, máis acusado nas mínimas. Os ventos soprarán de compoñente norte en xeral moderados.
Durante o luns, Galicia presentará máis nubes canto máis ao norte, con alternancia de nubes e claros no sur e ceos anubrados a moi anubrados no norte. As temperaturas descenderán de xeito lixeiro, tanto as mínimas como as máximas, e os ventos soprarán de compoñente norte. Mañá en Santiago teremos ceos con nubes e claros durante toda a xornada. As temperaturas oscilarán entre os 5 e os 15 graus e os ventos soprarán de compoñente norte. Pro domingo agárdanse nubes medias pola mañá e ceos despexados pola tarde. As temperaturas mínimas sufrirán un ascenso e os ventos soprarán do norte con carácter moderado. No luns, os ceos estarán anubrados durante toda a xornada e as temperaturas altas irán en descenso. Os ventos soprarán do norte con carácter moderado. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Ata aquí chegamos con este espazo de novas por hoxe. Xa saben que voltamos o luns para seguir informándolles de todo o que suceda en Santiago. Graciñas por atendernos e que pasen unha boa fin de semana.